O Teatro Principal acolleu a estreia nacional do último espectáculo de Sarabela Teatro, titulado Made in Galiza, escrito por Sechu Sende e dirixido por Fina Calleja. Esta autoproducción de Sarabela é combativa, chea de ilusión, alegre e con retranca. A obra transita por momentos recoñecibles no día a día e combina temas de sociolingüística con maneiras de vivir e pensar, amables e xenerosas, as que chegar mediante o lúdico e o divertido. A obra de Sende abre as portas ao humor reflexivo, a poética ao alcance de todo o mundo, a través dun texto que move, conmove. En Made in Galiza podemos atopar un mosaico de lugares tan diversos como unha oficina de palabras perdidas, unha empresa que fabrica palabras, un manual de instruccións, unha palabra común, o país da lingua máis difícil do mundo, o país o que lle rouban as palabras. Bienvenidos a la Renfe Contigo. Si quiere hablar en castellano, pulse el 1. Se quiere hablar en galego, prema o 2. 2. Nestes momentos, todos os nosos operadores están en pereteiro. 2. Sentímolo, pero os nosos operadores seguen en pereteiro. 2. Todos os nosos operadores están en pereteiro. ¡Pulse el 1, tío!